O conselleiro do Mar destacou en Muros a sostibilidade da pesca galega, unha realidade que queren amosar no Parlamento Europeo. Esta mañá, o conselleiro do Mar, Alfonso Villares, visitou a confraría e a lonxa de Muros. Nese escenario reivindicou a pesca galega como un referente na pesca sostible e de boas prácticas. Villares apuntou que esta afirmación está apoiada na comunicación da Comisión Europea sobre Pesca Sostible que se remitiu ao Parlamento e ao Consello Europeos. Documento sobre o que a Xunta presentou diferentes observacións. Nosotros tiñamos de plazo hasta o 31 de agosto para remitir unha serie de observacións que creímos necesario facelas e ademais poñelas en conocemento dos distintos representantes das nosas cofradías do sector do Mar de Galicia, porque ao fin e ao cabo o que nosotros queremos tamén establecer e deixar claro, ademais en base a ese informe da propia Comisión, é que a nosa flota, a flota galega, os nosos mariñeiros son os máis respetuosos, sin dúda ningunha, de toda canta normativa se leva aplicado durante todos estes anos no mar e a través, sobre todo, do Parlamento Europeo e da Comisión Europea. Villares destacou que no informe a Comisión destaca que as zonas nas que máis está a recuperar o recurso e nas que hai especies infraexplotadas son as que traballan os pescadores galegos. Falamos do xurelo, da cabala, da propia anchoa e do lirio, pois en ese caso son zonas nas que están traballando pescadores mariñeiros a flota galega. E aquelas outras zonas en donde parece ser que esa recuperación non está alcanzando pois os estándares que considera importantes a Comisión, son zonas Báltico, Mediterráneo, nas que non traballan a flota galega. Por tanto, destacar que a flota galega sí que é respetuosa coa normativa, sí que é respetuosa co medio, sí que é respetuosa co recurso. Algo que queren transmitir en Bruxelas. Ao mesmo tempo tamén o que queremos dar a ver e poñer en valor é que nosotros queremos necesario que se faga unha reforma de política pesqueira común, non que se faga un simple análisis, e nosotros tamén eso o queremos deixar moi claro, porque en vistas a ese informe da propia Comisión dá a ver que queren facer deixar pasar por encima igual esta política pesqueira común da que nosotros queremos afondar. Queremos afondar porque ademais no propio informe da Comisión destácase que en esas zonas nas que comentaba, na que non traballa a flota galega, pois eles un pouco dicen que os motivos polos cuales pois non se alcanzan eses estándares son por motivos que dependen da acción do home. Polo que pide a Comisión que se valoren outros aspectos que tamén afectan á pesca. Apunta que é o momento ideal para darlle importancia a estas cuestións e poñer en primeira liña a forma de traballar de forma sostible que hai na pesca galega. Sobre todo ahora mismo que estamos nun momento onde vai haber un novo comisario de pesca e queremos tamén poñer en valor que a pesca é fundamental, que a pesca é necesaria e que temos, sin dúda ninguna, a mellor pesquería e os mellores mariñeiros, homes e mulleres, para respetar o recurso e para respetar o medio. Pola súa parte, o patrón maior de Muros e presidente da Federación Provincial de Confrarías da Coruña, Daniel Formoso, reclama máis apoio para o sector que non está a vivir o seu mellor momento. Estamos pasando unha crise estes últimos anos, tanto no peixe como no marisqueo. Todas son trabas burocracias, por un lado, cando queremos son cousas de Madrid, cando son de Europa, cando son de aquí de Galicia. Entonces, a verdade que os tempos non están axudando moito, a xente que vive do mar non está pasando os seus mellores momentos, por iso si agradecemos que poñan o seu graniño e que estean traballando, si confiamos neles, e darlle as gracias ao conselleiro polo traballo que está facendo.